A terceira vai a vencida, así que a este programa xa lle vai tocando ter un presentador á súa altura. Sen máis, comenzamos con Como cho conto. Costa de Xaneiro, rebaixas, novo goberno, xa vai sendo hora de pasalo ben. E aquí, no canal Rías Baixas, temos as noticias do Como cho conto. Pero, a ver, o miño, outra vez aquí, que nin con agua quente te sacamos, home. Que? Non tedes nada mellor que facer? No, temos que vir aquí a gravar e ti tens que gravar o teu. Podemos poñer unha sesión, si queres, podemos falalo. Podemos aí mirar a ver como facemos. Pero hoxe non. Así lle vai este programa. Pues ahora xa non che damos sesión ninguna. Ala, andando, que es gerundio. Ai, esta xuventud. Me mato. Fai unhas semanas falábamos de que Galicia se está apagando. Pero que o problema é que tamén están apagando o rural. Desatendido completamente nos teñen as Sí. aldiñas. Transporte público, porque moito tren para ir a Vigo e a Coruña cada hora, non temos problema ningún, para ir ás ciudades non hai problema. E dentro destas ciudades tamén temos transporte público, que é, non sei, un autobús cada 10 minutos, cada 15, non tes problema ningún. E o rural, que é? O rural aí, de lado, como sempre. Bueno, a nosa reporteira mandámola ata Illa de Arousa para ver como estaba de comunicada esta illa co continente. Vamos a ver. Pois así é, o transporte público cada vez vai peor. Así que viñemos aquí, a Illa de Arousa, para ver o que opina a xente. Señora, está esperando o bus? Pois sí, aquí estou. E a que hora pasa? Pois non sei, supuestamente ás 9 da mañá pasaba un, pero aquí aínda non chegou nadie. Eu, por si acaso, mira, espera que te ensino, Espera, mira, rapaza. Traigo o bocadillo, mai la agua, Porque eu daqui non me movo, non vai a ser que pase un, eu non estea. E si ten que mexer, que fai? Non lle dixas a nadie, pero vou aí detrás da marquesina e mexo, Rapaz, ti non graves isto, Date quieto, corta. Pero a ver, nalgún lado terán que poñer os horarios, non? A ver, pois en donde? Que eu o vexa. A ver, en donde? Mira, aquí non o pon, non o pon en ningún lado, miña reina. Que queres que faga eu? Aquí estou, sentadiña. Tamén che dixo, que non pase sin que eu este aí dentro. Pois sí, así vai a cousa aquí, co transporte... Oxe, rapaciña, isto cando o botan? O venres, a noite. O berres no luar, con Galloso. No, en Canal Rías Baixas. Bueno, logo, estarei atenta, miña. Dale, sigue. Calojiño, calojiño. Pois a verdade é que é unha vergonza, Pois sí. de verdade, é que é unha vergonza, claro, non compensa poñer un autobús para 4 persoas, por qué? Porque nos aburrimos xa de estar esperando durante anos nas paradas de autobuses, non lle compensa que pagamos do bolsillo, búscate Non la vida. compensa, pero para ir a Vigo en tren, que? Iba cheo, os trenes, Sí, Eso non é beneficio, Donde está o beneficio que dan? Beneficio que se van a embolsar, ahora non viches a subida das autopistas? Outra máis. Buah, en toda a cara, vaya subidón. Sale máis caro ir a Coruña en coche que ir en avión a Madrid. Eso, verdad? Onde se veu eso, home? Onde se veu eso? Antes o avión solamente se podían coller os ricos ou unha necesidade moi extrema. Como ir de vacacións. E agora vaite en Madrid en coche a ver canto che sale. Pum. Mira este rapaz colleu uns globos, enganchounos aí ao cesto e mira hasta onde chegou hasta as nubes. Eso é como unha película, que bonita era. Mira, ademais sale un transporte económico, Pois cala a boca que a mellor algún destes está escoitando e mételle un impuesto. Deixa quedar así. Impuesto revolucionario. Podemos cambiar de tema, imos falar de política. Ai, onde foi hoxe, Ademar? Pois foi a Villa García. É que foi andando, claro, porque autobús non hai. No, foi no sur medio. Estamos en Como cho conto e temos retidas a persoas que están agardando a que non lles cerre o Zara. Pero non pasa nada, non se preocupen porque isto é moi rapidiño e moi indoloro, como o dentista. Ben, gustaríanos coñecer de primeira man se sabe vostede dicirme canta xente caeu na fonte da Plaza de Galicia en Vilagarcía. Bastante. Un número aproximado entre 5 e 20, tal vez? 20. Vostede moi propensa a ter tropezos, non si? Eu non fun. Pero coñezo un primo que ten un amigo que o seu cuñado tal vez. Realmente que sí. Moitas grazas e apure, que lle rematan as ofertas. Seguimos aquí en Como cho conto.
Un momentiño que están dando paso a publicidade agora. É un anaquiño, nada máis. Moi ben. Sí, agardo, non teñas problema. Sí, pero a xente ten frío. Vamos agora. De acordo? Vale, dannos paso en 10. Moi ben. Pois vela así é, que seguimos en Como cho conto. En Como cho conto queremos saber a opinión da xente de Vilagarcía respecto ao seu concello. O Concello de Vilagarcía está a plantexar a posibilidade de abrir un pequeno aeroporto no centro para a chegada de turistas do norte. Vostede estaría de acordo con esta proposta? Aeroporto. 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 Pois, bueno, si é para engrandecer Vilagarcía, pois estaría conforme con eso. Si é que é verdade eso, vamos. Engrandecería, pero estáse a baraxar a posibilidade de instalalo na mesma Praza de Galicia ou na Plaza de Independencia. E en cal das dúas preferiría a vostede plantexar o aeroporto? Home, en ninguna das dúas. Daquela non temos aeroporto. Póñaseme de acordo, cabaleiro. No, en outro sitio, en outro terreno, pero aquí donde estamos, eso parece de coña, vamos. Pois xa ven, querémolo grande e bonito, pero fora da casa. Como cho conto, devolvemos a conexión. Encantado, cabaleiro. Estou me dando conta de programa a programa de que a xente non entende de política de verdade, Pois sí, a verdade que, no, a ver, xente, por favor, Informarse, informarse un pouco máis da política, hombre. Preocuparse un poquinho máis, porque senón así está o panorama. Bueno, Ou non? vamos cambiar. Imos a deportes. Ai, si tamén o panorama con Luís, xa che direi que ten No, hoxe. pois hoxe Luís tenes unha sorpresa moi guapa. Sí, espabilou. Mira, mira. A ver. Ola, hoxe viñen ata Vilagarcía para coñecer a número 50 do mundo do tenis. Ela chámase Jessica Bouzas. Ola, Jessica. Hola, Número 50 do mundo. Junior. Junior. Estarías en moitas partes do mundo. Sí, en alguna que otra. E onde comes mellor? En casa de mi madre. Claro, en casa de tua nai. Claro. Cantos días á semana entrenas? De lunes a sábado, los domingos libro. De lunes a sábado. E como estuvestes en moitas partes do mundo, donde se conduce peor? En Marruecos no tienen ni cinturones de seguridad. En Marruecos. Cando te jubiles, donde te gustaría vivir? En Galicia, pero bueno, si puedo irme a las Maldivas y así, pues genial, pero Galicia me gusta también. Las Maldivas. Que bonito. Jo, moitas gracias, Jessica. Nada, hombre, un placer. Oye, vaya rapaza máis interesante, Sí, señor. Pois sí, pero mira, Luís, unha cousiña, a ver. Para a próxima vez que teñas pois a número 50 do mundo do tenis, me falla unha pregunta máis interesante, non? Pero ti pensas que este rapaz dá para algo máis? Que non, hombre, que non, eu xa desistí fai moito tempo de ter esperanzas con este rapaz. Bueno, e gracias, Jessica, por haber, non sei, por haber concedido esta entrevista. Pois si é que che pedirá a man pa a boda. Ti invítame cando vayas tomar un café ás Maldivas, que vou contigo, sí. Home, tamén me apunto, Xa pedín eu primeiro, Nos helicópteros hai só 2 plazas. Pois vai indo xa pas Maldivas. Pero vou veño que só vou tomar un café. Oxe, Manolo vai nos dar un truquiño que sempre está ben saber. Sí, é que é mellor que non lo explique un profesional. Profesional. Boas! Hey, pois aquí estou outra vez de novo. Veña, quero vos enseñar esta planta que vedes aquí, que está medio morta. Eso porque a terra xa está gastada. Entón, o que vamos a facer é trasplantala. Vou vos explicar os pasos que hai que dar. É moi sinxelo, mirade. Primeiro hai que coller a planta bella e quitala con colladiño, E quitala así,
carallo. Que no sale. Cajo en Diola. Con cuidado, sin manchar, bueno. Cajo en Diola. Ven, ahora metedela na maceta nova. Aí está. Poñédela ben con cuidado, así. Cajo en Diola. Ben, bueno, xa está colocadiña. Seguinte paso, Sisalo, colles a terra nova, así. Mirade, bótase todo así ben por aquí. Así, velo. Botamos así. E ahora o que hai que facer cas más, mezclándola toda, mirade. Vamos contar un chiste, metros. Chajo o marido a casa e dille a muller, Manala, fai as maletas que nos tocou a lotería, carallo. E di ela que mete a roupa de inverno de verano. E dille el, mete a toda que ti vas pa casa de tua nai. Que bo. Bueno, xa temos isto así. Velo, xa está colocadiño. Ahora o único que hai que facer é botarlle agua pa que arraixe ben a raíz e colla. E despois hai que recoller a terra que nos sobrou, así, mirade, cun recolledor, velo, collades así toda. Mirade, mira que fácil. Ala, pa o saco outra velo, así. E colledes a bella tamén. Mezcladela así ben porque volves usar. Velo, e ala, listo que listo, velo. Moi ben, pois xa tendes a planta. Ala, hasta a semana que ven. Ala, Lorillo, chao. Que simpático, Manolo, este tocalle a lotería e mándanos a con chinchina, seguro. No, mándanos a da sogra, non escoitaches. Ai, Dios mío. E ahora vengo as merendas de Laura, xa me está entrando fame, que tendrá hoxe preparado? Vamos a ver, así en vez de paso aprendes algo tamén. Tamén podías aprender ti. Ola, hoxe traemos un truquiño novo para que quededes como uns verdadeiros expertos na cociña, como Dios o manda. É moi faciliño tamén, Pan de molde, un paté, neste caso de atún, porque é o que atopei eu, e unhas aceitunas que xa tiña empezadas, e aproveitar o que tedes na casa, chicos, aproveitar o que tedes na casa, e perexil. O primeiro que facemos é cortar o pan de molde en cachiños pequeniños, así dá pa máis. Untalo co paté, poñerlle unha aceituniña enriba e adornalo con perexil. E xa está. Un platazo, como Dios o manda. E non andade sempre cas mesmas patrallades que xa vos lo dixen a outra vez, Por favor, pois xa está, chicos. Unha maravilla. Adeus. Hasta a próxima semana con un novo truco. Pois outro plato que parece fácil, E ten boa pinta, ten pinta de estar rico. Que fame me está entrando, Dios mío. A ti contade que che fajan de comer calquer plato che vale tamén, Hombre, por suposto que sí. Vamos a ver o consultorio do amor, hoxe, que creo que hai algo de comida por medio tamén. Vos, Serán para ti. home, pero que lle pasa? Ten mal de amores? Sí, muller, sí. Levo 3 días sen mexar. Pois eso, se leva 3 días sin mexar, eso é cousa do médico, non cousa miña, xa yo digo. Non, é cousa de netos. Pero eu consulto mal de amores, home. Pois eso, muller, que os netos xa non me queren. Mire, voulle contar. Os netos polos reis pedironme unhas tabletas. E claro, eu fun á tienda de Flora que ten todo buenísimo. E como estaban ben de precio, pedinlle 2 para cada un. Aí envoltiñas en papel de regalo para que quede máis fino. Quedarían contentísimos, non? Chirían de bicos. De bicos. De gritos. Que casi chaman a Guardia Civil os veciños. Bueno, non había de ser para tanto tampouco. Ai, muller, cando viron ali as tabletas de chocolate envoltas, chamaronme de todo. E menos mal que a miña nora lle collen unhas brajas, que tiña pensado collelle unha jaliña. Pois, non se preocupe usted que eso ten fácil arreglo. Vai á tienda de ordenadores e cómpralle unhas tabletas desas modernas que se levan ahora electrónicas desas. De ordenadores, non de ordeñadores, que a de ordeñadores son para as vacas. É todo arreglado, hombre. Ala, con Dios e por la sombra. Haya suerte. Gracias, muller. Que desagradecidos estos netos, o abuelo con toda a boa fe, indo a comprar aí as tabletiñas de chocolate á tienda, de verdad. A ver, pero que se chamas tablet, que deja un ordenador pequeniño, que expliquen, que expliquen os rapaces. Si lle explicas algo a tu abuelo, a tu abuela, non entende, é que non é algo que importe na vida. Xa xo adianto. Non sei, bueno. Sí, é verdad. Mira, podemos enganchar co de onte hoxe falando de abuelos. E por qué? Home, porque onte era cando eran nosos abuelos xóvenes, non? E hoxe, non xa estamos resecando, pero bueno. Pois vamos ver que nos traen hoxe, miña. Mamá,
torcín un tobillo. Veña, senta aí, dame o pé. Vamos. Ai. Unas freguiñas de caña. Ai, como moe! E xa está. Hoxe deixase no pé en alto. E mañana pa outra cosa. Ai, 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 mamá. Mami, torcín un tobillo. Ay, Dios mío, hay que operar. Oh, Alexa, primeros auxilios para una rotura de pé. Estas técnicas terapéuticas pueden ser electroterapia, terapia con luz, terapia del movimiento, terapia del calor, frío y agua, Calla, como otras Alexia, muchas. calla. Mami, no me moito. Marcos, trae o coche, que temos que levar a nena a urxencias. Oh, que rompeu unha perna. Oh, por que todas nos pasa a nós? Oh, vamos. Outra vez con... Mamá, marcho pa Guateque. E o pé? Xa non me doe. O que o che diga. O que non arregle a caña... Vaite con sentidiño. Sí, mamá, sí. Oh, 5 meses de recuperación e despois 3 meses de rehabilitación. Ai, Dios mío, ai, Dios mío. Ma, só foi un esguince no tobillo. Que vas a saber ti máis co médico? Oh, e a tomar todas estas pastillas. Oh, eu tamén vou tomar unha destas. Oh. Non creo que tomar tantas pastillas sexa bo. Ai, outra destas tamén. Non te volverías ti unha desas antivacunas, verdade? Ai, Dios mío, por que a nós? Ai, por que a nós? Outra máis destas. A verdade é que hoxe vas ao médico por unha muela e fanche unha analítica completa. Bueno, ou tamén vas ao médico, porque che doi algo que empezan con probas contigo e pasan anos. Sí, tamén, é que somos extremistas, non sirve unha cousa un punto medio. Bueno, sí. Imos cambiar de tema. Que toca ahora? Toca que acabamos, que estamos na Costa de Enero, amigo. Xa acabamos. Bueno. Xa ven San Valentín aí, ide comprando regaliño. San Valentín, o que queda aquí a San Valentín, que exagerado. Bueno, sí, tamén falábamos mesmo a principio de diciembre de que quedaba moito para os Reyes, ao final, o día antes todos os comprando regalo. Home, o día antes non, pero unha semana antes chega de sobra, non vai estar un mes aí. Faime caso, que vayan comprando regalo de San Valentín. Tal San Valentín é outro invento dos americanos. Bueno. É verdad. Hasta semana. Como cho conto? Mucho conto. Un inventazo de verdad para sacar cuartos.